Recuperamos un caso do que lles falamos días atrás. O condutor do patinete que atropelou un home en Vigo deu positivo en haxís. Levou por diante un pasaxeiro do bus urbano xusto cando el baixaba na parada. O peón quedou ferido de gravidade. Sufriu lesións na cabeza e quedou en parada cardiorrespiratoria. Ese foi un caso especialmente grave, pero os accidentes con patinetes son cada vez máis frecuentes. Para tratar de poñerlles freo en Pontevedra teñen en marcha unha campaña especial de vixilancia. Pontevedra intensifica a vixilancia sobre os patinetes despois de rexistrar 15 accidentes, 2 deles con feridos graves, e máis de 230 denuncias no que vai de ano. A norma sempre vai por detrás da realidade da sociedade. Aumentaron moitísimo e con eso aumentan as incidencias. Por eso, precisamente, no que vai de ano xa fixemos 3 campañas. O primeiro nestes controis é comprobar que os condutores non circulan pola beirarrúa, levan a documentación e non dan positivo en alcohol nin drogas. Despois toca revisar que o patinete non estea manipulado para circular a máis velocidade da permitida e cumpra coa homologación. Que seja a norma, que non supera os 25 km por hora, basicamente, e que non ten asiento, porque tampouco poden levar asiento, e que non viaxan 2 persoas, ou máis dunha persona, e que non circulan pola beirarrúa, lógicamente. A campaña desenvólvese polas rúas do centro da cidade e tamén na contorna dos institutos, onde teñen localizado menores circulando a gran velocidade. Por iso, os axentes mandan un recado aos pais destes pequenos pilotos. Hemos detectado menores con 14 anos, con menos de 14 anos, conducindo aparatos deste tipo que dan velocidades de 60 e 70 km h. Entonces, que os pais sexan conscientes do que están poñendo nas mans dos seus fillos. A idea da campaña é mellorar a seguridade viaria, favorecer a convivencia entre patinetes e peóns e informar sobre novidades, como a de que a partir de xaneiro estes vehículos terán que dispoñer de seguro para circular.